Buenas tardes a todos. Una nueva sección del vestuario y concretamente hoy con Iván Calvo. Bueno, esta semana pues tenemos uno de estos partidos marcados en rojo en el calendario. No es ni más ni menos que un derbi con uno de nuestros vecinos, Sigüeiro. Partido de mucha importancia para toda la gente de alrededor. Para hablar de este partido tenemos hoy con nosotros a uno de los jugadores importantes del equipo, Iván Calvo, que además conoce muy bien al rival porque jugó allí antes de llegar a Órdenes hace 2 temporadas. Un partido especial para él, para el club y también con historia familiar, porque su padre defendió este escudo y estos colores hace años. Y buenas tardes, Iván, hoy estamos contigo. Hola, muy buenas. Vamos a ver, ¿cómo estás viendo estos días previos a este partido un pouco diferente al resto? Pois mira, se te son sincero, a verdade é que estou tomando con moita normalidade, como se fora outro partido calquera, como se xogáramos contra outro rival calquera da Liga, así que moi tranquilo, moi relajado, a verdade. ¿Vives diferente el partido por dónde jugaste o por la gente que conoces? ¿Qué te puede influir más el ver la perspectiva del partido? Bueno, a verdade é que ao fin e ao cabo sí que é un partido no que as cousas son un pouco distintas durante a semana. Sí que o ano pasado, cando xogamos contra eles, mo tomei así de outra maneira, moito máis estaba moito máis preocupado, máis centrado por este partido, e a verdade é que este ano, xa no partido da ida, intentei tomarmo con tranquilidade, como se fora outro partido, calquera, sin nervios, disfrutar do domingo, e pa diante. Iván, pasaste varios años en Sigüeiro. ¿Qué guardas de esa etapa? Bueno, ao fin e ao cabo, no Sigüeiro tive unha temporada que bueno, foi a miña primeira temporada en Modesto, é verdade que o cambio de juvenil para Modesto é moi distinto, claro que gardas recordos que van a quedar aí sempre, e despois a seguinte temporada, polo tema da lesión, pois apenas estive co equipo e contei con minutos. Pero ao fin e ao cabo, o Sigüeiro é Ouroso, é o club no que estive en toda a vida, desde prebenjamíns hasta Modesto, e a verdade é que onde me criei tanto como xogador como persona. Os meus tempos libres pasabos ali no campo de Lino Volado cos compañeiros, e a verdade é que os recuerdos e o que viví na miña infancia é todo gracias a Ouroso e ao Sigüeiro. ¿Aún conservas amigos, compañeros que estuvieron Sí. allí contigo? ¿Esta semana hablasteis algo del partido? No, pois por ahora ainda non falamos nada do partido, pero sí que solemos falar, sobre todo os viernes, cando vais ali ao de Vila a tomar algo polo pueblo, sí que me encontro, por exemplo, pois con Óscar Remoñán, con Anxo Lamas, que son xogadores do Sigüeiro, así que, bueno, sí que nos soltamos así uns comentarios e tal, e falamos do partido, pero nada máis porque somos colegas. E despois tamén con Borja, que estivo ali toda a vida, e tamén foi segundo entrenador meu no Ouroso, así que sin problema. Llegaste a Órdenes hace 2 años y medio. ¿Qué fue lo que te hizo apostar por este proyecto? Pois a verdade é que me gustou moito a idea de que este club como Órdenes apostase por xogadores así novos, e ademais somos todos da contorna. Hai moitos xogadores que son aquí de Órdenes, creo que hai 8 ou 9 no equipo, despois tamén hai xente de Trazo, xente de Oroso como eu, despois sempre optas por xogadores, bueno, da contorna como Coruña ou Santiago. E gustoume por eso, porque considero que é un club moi familiar, que aposta polos xogadores novos, que teñen un proxecto moi marcado con unha idea moi boa, e que ao largo podemos facer cousas moi bonitas. E ademais, bueno, conocía así de vista a algúns xogadores, e tamén de baixar por Órdenes a tomar algo, e sabía que era boa xente, e estou moi a gusto, a verdade. Desde que llegaste te has convertido en un jugador importante dentro del equipo. ¿Cómo te estás encontrando esta temporada? Pois a verdade é que sí que desde que cheguei fun ganando importancia no equipo, e a verdade é que me encontro
mellor que outras temporadas. Sobre todo notome bastante mellor que en comparación ca temporada anterior que tivemos en preferente, bueno, porque xa o di a clasificación. Tanto eu como o resto dos meus compañeiros creo que dimos aí un pequeno saltiño que nos fixo mellorar tanto individualmente como colectivamente. Aínda que nós non o vexamos, eu creo que cada un dos que estamos no equipo melloramos un pouquiño tanto individual como colectivamente como equipo. Es un caso curioso en tu persona, Iván. Tu padre es un exjugador del Órdenes también, ya hace años. Sí. ¿Qué significa para ti jugar en el mismo club que haya jugado tu padre? Pois a verdad que é unha cousa bonita, síntome orgulloso, porque como quen di sigo un pouco os seus pasos. Sempre me di que, bueno, xogou aquí 2 temporadas, sempre me vacila con que meteu non sei cantos goles, xogou en terceira división aquí co Órdenes, que son un paquete que bueno, que eu non chego a súa cifra nin de coña, nin que estou, bueno, unha categoría menos, e sempre me anda así picando e tal. Pero no fondo eu creo que tamén el lle gusta verme xogar aquí no Órdenes, neste campo onde tamén xogou el 2 temporadas, creo recordar, moi contento por, bueno, pues por seguir os pasos de meus pais. Ademais tamén é un sitio onde está cerca da casa e me pode vir ver a tanto familia como amigos cada fin de semana, así que moi contento. ¿Qué consejo especial te puede dar para este partido o te dio para estos partidos que jugaste tanto el año pasado como este? Bueno, el non me sole dicir así moito consellos para estes partidos, dime que este tranquilo, que intente xogar como sempre, e tamén sole ser así un pouco negativo, nunca me quero dicir, sempre di, bueno, sempre se pon o peor, como dicindo, bueno, vas levar 3, vas levar 4, pero sempre mo di de coña, ao fin e a cabo, no fondo, sabe que vai ser un partido igualado, bonito, e quere que este tranquilo e transmíteme tamén tranquilidade desde casa. Iván, ¿crees que partido como este puede ser un punto de inflexión para volver a la dinámica de victorias? Pois completamente, eu penso que sí, que é un partido onde se sacamos os 3 puntos podemos volver a ter unha boa dinámica, porque non é o mesmo chegar o martes despois dun derbi con 3 puntos que sin eles. A mentalidade e os ánimos pois van ser completamente distintos. Eu creo que se conseguimos os 3 puntos vamos volver a esa xeira de bons resultados e de dinámica positiva. Aunque en la tabla hay diferencia respecto a la posición que ocupa cada equipo, los derbis son siempre partidos distintos e igualados. ¿Qué tipo de partido esperas el domingo? Pois, como diste, a clasificación non di nada. Eu creo que nun derbi, sobre todo a estos niveles de preferente, as forzas igualanse. Da igual que estemos nas cuartos, que eles 13º, eu creo que vai ser un partido moi igualado, no que os dous vamos poñerlle moito empeño, moitas ganas. Eso sí, creo que nós sentimos máis este tipo de partido e creo que temos que salir cunha marchiña máis que eles e con moitas ganas, con moitas ganas en comparación con eles. Ellos llegan en buena dinámica y saliendo de abajo, y yo creo que eso los hace todavía más peligrosos. Tú que conoces un poco a Sigüeiro, ¿dónde crees que podemos hacerle más daño? Pois a verdade que é un equipo que en comparación ca ida da primeira volta cambiou bastante, e sí que mellorou moitos aspectos e se reforzou ben. A verdade que non sabría dicirche moi ben onde podemos facerlle daño, esa cousa do míster e do cuerpo técnico, pero como che dixen anteriormente, eu creo que a clave vai estar nas ganas que lle poñamos, en intentar aproveitar os errores que eles teñan, tamén as nosas virtudes, pero sobre todo intentar aproveitar algún dos erros que eles teñan.
La afición de Órdenes siempre responde en los partidos importantes. ¿Qué mensaje le mandas para este derbi? Pois que a xente que lle guste o fútbol, pois que se anima a vir este domingo aquí a Vista Alegre, que seguramente faga bo tempo, ademais, o campo está impecable, e que vai ser un partido bonito. Ojalá ver a grada alta chea, a grada pequena tamén chea, que podamos disfrutar todos dun bo ambiente de fútbol de domingo. Muy bien, para finalizar, dos preguntas rápidas, Iván, y fáciles. Si tuvieras que definir este partido con una palabra, ¿cuál sería? Bonito. Y Iván, necesito un resultado para el domingo. Estou convencido que vamos quedar 2-1. Muy bien, pues muchas gracias, Iván. Nada.